A Xunta mobilizará 4,3 millóns de euros para restaurar os bancos marisqueiros de Galicia. SEAGA encargarase dos traballos e o programa estenderase ata o 2028. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, interveu onte á tarde no pleno do Parlamento, onde afondou unha iniciativa impulsada pola Xunta para a recuperación dos bancos marisqueiros galegos. A titular de Mar salientou que se trata dun asunto prioritario, logo do acontecido a raíz do tren de borrascas que derivou nunha gran mortaldade do recurso. Villaverde recordou que o seu departamento impulsa traballos de conservación e restauración da biodiversidade da man, de SEAGA, nos que se investirán 4,3 millóns de euros, labores que se desenvolverán ata o 2028. En primeiro lugar, se realizarán traballos preparatorios de mostraxes, estudios, avaliacións científicas nos hábitats costeiros de importancia para o marisqueo. Unha vez obtidos estes datos das mostraxes e dos estudios científicos das diferentes zonas, elaboraránse proxectos de conservación e de restauración de cada ecosistema. Posteriormente, realizaránse a execución das actuacións directas sobre as zonas propostas nos proxectos de restauración, de conservación. Trátanse de actuacións tales como o control de depredadores e de competidores, limpeza de residuos, control de poboacións das especies comerciais, aporte de áridos nos sustratos, remocións de sustratos e incluso tamén sementeiras. Actuacións que terán un seguimento científico para coñecer o estado e a evolución das zonas restauradas. Nesta encomenda incluímos o asesoramento e apoio científico técnico ás cofradías de pescadores para a realización de actuacións que melloren as zonas marisqueiras dos seus ámbitos territoriais. Facilitaráselles, ademais, todo o apoio persoal, material e maquinaria necesarios para esas actuacións de mellora que precisen realizar no caso de que elas non conten con os medios necesarios. Tamén incluímos nesta encomenda a difusión de resultados, permitindo así a transferencia de coñecemento de cara a que o sector marisqueiro saiba con maior fundamento técnico-científico sobre as posibles actuacións a realizar sobre a mellora das condicións dos seus bancos. Xa que sinalou que se trata dun programa completo e adaptado ás necesidades do sector. Villaverde confirmou que se trata de medidas que mellorarán os bancos marisqueiros e que responden a unha responsabilidade e compromiso na conservación e protección do mar e dos seus hábitats. Que son fonte de excelentes recursos e de tanta riqueza para Galicia. Tamén responden á preocupación polas persoas, polos profesionais que traballan nese medio e que viven e que dependen directamente del. Neste caso, en particular, a nosa preocupación polas mariscadoras e polos mariscadores de Galicia. Poremos en marcha todas as medidas, todos os proxectos e todas as actuacións que fagan falla para seguir fortalecendo ao sector, porque é un sector estratégico para Galicia e que quede constancia do noso compromiso firme con elas e con medidas concretas, como os convenios que levamos semanas firmando, cofradía por cofradía. Compromiso adquirido para apoiar económicamente as entidades que o soliciten para recuperar os seus bancos marisqueiros. Todo iso contribuirá á sustentabilidade económica do sector. Este é, señorías, o noso compromiso. O compromiso coa sustentabilidade e tamén coas actividades que se desenvolven no noso mar. O noso compromiso co noso litoral, e especialmente coas comunidades e coas vilas mariñeiras que máis dependen da pesca e do marisqueo. E o noso compromiso coas persoas, cos traballadores do mar de Galicia, cos mariscadores e coas mariscadoras e tamén coas súas familias. Villaverde tamén lamentou que o Goberno central non amose o seu apoio ao sector marisqueiro e incumpra o compromiso de bonificar as cotas da Seguridade Social aos profesionais.